Continuidade. O Partido Popular repetirá con todos os seus candidatos no Barbanza, á espera de coñecer o que aconteza con Rianxo, aínda que todas as papeletas fan pensar nunha candidatura encabezada de novo por Vanessa Martínez. Nun acto celebrado na capital barbanzá, os populares presentaron a todos os seus cabezas de lista para as municipais de 2019. Foi nun acto presidido polo presidente provincial, Diego Calvo, e no que estiveron presentes tamén militantes e simpatizantes da formación. Na súa intervención aludiu á importancia destes comicios e do que o partido se xoga neles, apostando por mellorar os resultados acadados en 2015 e tratar de recuperar para a súa causa concellos como os da Pobra e Muros, caracterizados estes anos pola parálise ou desgoberno. Hai xente que gañaron as eleccións, como en Muros e na Pobra, e non pudemos gobernar, é certo. Pero fixadevos un momento que é o que está a pasar neses concellos durante estes 3 anos. Oye, en Muros parece que hai unha pelexia continua da alcaldesa coa que foi a alcaldesa. Están a ver cal das dúas é peor alcaldesa. Pois eu lles digo que na seguinte vamos a ter unha muller alcaldesa que vai a poñer o listón moi alto e por fin vamos a conseguir o goberno en Muros. Por fin. Estou seguro. O bichedes fai un momento, Manolo ven con moitas ganas. É certo que gañar as eleccións e quedarse a porta é fastidiado. Aguantar 3 anos vendo un alcalde que vai en coche ao concello que non ten seguro e que non pasa nada, que non pasa absolutamente nada, que dá igual, ou que fan as cousas que fan, é moi duro. É moi duro, pero el solo non pode gañar. Por iso vos necesita a todos vos. A todos, na Pobra, pero tamén a xente da comarca que lle botedes unha má. Calvo destacou a valía de todos os seus candidatos, dos que sinalou sentirse moi orgulloso, apelando á unidade e á ilusión, ademais do traballo feito por todos eles, tanto dende a oposición como dende os gobernos municipais, durante todos estes anos. Un a un, todos os cabezas de lista foron pasando polo escenario, entre os aplausos e os vítores de todos os presentes. Serán Inés Monteagudo por Muros, Beatriz Molinos por Outes, Santiago Freire por Noia, Teresa Villaverde por Lousame, Luis Oujo por Portodosón, Manuel Durán por Pobra, Xoán Xosé Dieste por Boiro e Manuel Ruiz por Ribeira.